A Comisión, continuamos co orden do día. Temos agora a participación e a comparecencia de don Xoán Doldán García, que é profesor titular de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Don Xoán, ten vostede a palabra por un turno aproximadamente, o que estime necesario, pero en torno a 20 minutos, o que necesite. O que nos interesa é que vostede nos aporte todo o seu conocimiento, que seguro que vai ser moi interesante. Ten vostede a palabra. Muy bien, muchas gracias, señor presidente. Bueno, primero quiero agradecer ao Parlamento, en particular a esta comisión, que tiveran a ben considerar a miña presenza aquí para comentar algunhas cousas que agardo que se sean de interese para esta comisión. Eu, como veño do ámbito da economía, pois, lógicamente, vou a falar desde esta perspectiva e desde os postulados nos que eu traballo habitualmente. Por iso, bueno, vou a referirme a algunhas cuestións introductorias que espero que non sexan demasiado aburridas para esta comisión, pero, bueno, creo que son necesarias para fundamentar algunhas cousas que quero dicir a continuación, non? Porque cando falamos de solo, cando falamos da elaboración dunha proposta normativa que debe regular os usos do solo, se pensamos en termos de economía, pois aí sempre nos ven a mente un factor productivo que xa aparece na literatura desde os primeiros tempos, que o factor terra, non? E é precisamente a concepción que hoxe existe do que o solo, en grande medida, a propia evolución que ten no pensamento económico a idea sobre a terra. Os primeiros economistas, os fisiócratas, os primeiros que poderíamos considerar verdadeiramente economistas no século XVIII, consideraban, ademais, que este factor, a terra, era a única fonte real de riqueza, aínda que debía estar axudada pola actividade humana, e a agricultura sería o único modo de apropiación de recursos que permitiría acrecentar esa riqueza. De feito, o traballo humano o único que faría sería colaborar no proceso de creación de riqueza, non? Isto explícase en parte por elementos históricos, pero tamén nos leva a ver que xa naquela altura eran conscientes do papel indisociable que existe entre as propiedades do solo e o aproveitamento que se fai del, e a obtención de alimentos como elementos que garantan unha prosperidade económica, ou nas palabras que eles utilizarían, que garantan a posibilidade de incrementar a riqueza dun país, non? Esta concepción un pouquiño alterada van a mantela os autores clásicos a cabalo entre o século XVIII e o XIX, e de feito, se nós miramos, por exemplo, no caso de Adam Smith, que para algúns é o pai da economía, sigue admitindo que a terra é con diferencia a parte maior máis importante e duradeira da riqueza de calquera país, e consideraba a agricultura a profesión máis útil á sociedade, a máis productiva, aínda que tamén daba un valor productivo a outros traballos manufactureiros, non? Tamén, por exemplo, un autor como Say, un autor clásico como Say, que vai a ser imprescindible na evolución do pensamento económico posterior, sobre todo porque el dá o paso á interpretación da economía en base ás preferencias individuais e á utilidade, non desatende a esta cuestión, a do solo, e considera que os economistas deben seguir ocupándose do problema da terra como fonte de riqueza social, e serían, en todo caso, o traballo capital os que permitirían dinamizar os ritmos de extracción e a apropiación, non? Isto tamén o vamos a topar de alguma maneira en David Ricardo, que fala tamén sobre esta capacidade de ser a riqueza que ten a terra, e de que eso depende dunha potencia do solo para suministrar o que necesitamos, e que se esa potencia se destrúe, pois tamén estamos de alguna forma poñendo en perigo a desaparición da renda dun país, non? Esa potencia do solo non sería nin ilimitada nin indefinida, non? En cambio, desde aquela altura, o pensamento económico foi transformándose de forma considerable e afastouse
durante moito tempo deste tipo de percepcións. Até ben entrado o século XX, vemos que o dominio que existe no pensamento económico de unha interpretación ben diferente, na que a terra pasa a ser considerado un factor intercambiable co traballo capital e mesmo converte as terras en capitais inconsumíveis, non destrutíveis. E esta concepción funciona máis no contexto dun mercado onde se supón que os axentes sempre actúan de forma racional, sempre hai liberdade de elección, sempre existe libre competencia, sempre existe unha información perfecta por parte dos axentes, etc. A consecuencia desta interpretación, que, como digo, domina o pensamento económico durante moito tempo, e mesmo aínda hoxe, é que a terra é convertida pola economía convencional en territorio, é dicir, nun espazo económico indiferenciado, onde se localizan aglomeracións habitacionais, núcleos de poboación ou actividades económicas, e o solo é convertido apenas en soares ou extensións de terreos igualmente indiferenciados. Esta noción que predomina na economía convencional contraría o coñecemento científico que hoxe temos de certos recursos naturais e de certas dinámicas sociais e económicas. De feito, as accións indiscriminadas do funcionamento da economía acabaron por ter consecuencias fatais para os ecosistemas e a biosfera, alterándose os seus ciclos naturais e provocando finalmente unha reacción negativa sobre o ámbito económico. As leis da física, da ecoloxía ou da bioloxía, que non saben destas construccións intelectuais que nos levamos os economistas, acaban por lembrarnos que existen límites ambientais que deberían considerarse, entre eles o da capacidade de regeneración dos solos e dos ecosistemas que os soportan. Por iso, desde a propia economía, desde hai décadas, aparecen correntes de pensamento con propostas metodolóxicas e analíticas que reformulan este tipo de interpretacións que foron dominantes durante tanto tempo. Para isto, é cun traballo interdisciplinar onde se conflúe con achegas da xeografía, da socioloxía, da historia, da física, da bioloxía ou da ecoloxía, a terra pasa a ser considerada unha extensión do territorio, sí, máis tamén con as propiedades específicas que a poden facer máis ou menos productivas, con calidades diferentes e con usos diferentes segundo ditas propiedades. Da mesma maneira, os solos deben diferenciarse por calidades e usos, polas súas propiedades materiais e mesmo por algunhas propiedades inmateriais. Lamentablemente, a influencia dos vellos presupostos económicos segue a ser moi poderosa e as novas propostas desde estas outras correntes de pensamento na economía van calando moi lentamente, sobre todo fora do ámbito científico e académico. Por iso, humildemente, convido a que desde este Parlamento se desprendan destas vellas ataduras conceptuais da economía e se consideren estes novos paradigmas da economía. Vinculada a esta visión dominante da que falaba antes está a pouca atención, mesmo a desatención, sufrida polo rural. A propia denominación de ordenamento urbano, que vemos a cotío cando se fala da ordenación do solo, para se referir á ordenación do territorio nun municipio ou nun ámbito máis amplo, onde se clasifica o solo e o réximen aplicable a cada solo, mostra ata que punto o espazo rústico é visto como residual nos seus diferentes usos e non como parte principal ou prioritaria. Non é raro, pois, que a guía de moita desa planificación regule deficientemente os usos do solo rústico, xa que é concibido apenas como soporte ao servizo das exixencias que en cada momento teñan os núcleos urbanos para extender o seu territorio con novas edificacións, infraestructuras ou equipamentos. Tampouco extraña que por este motivo se teña dado unha destrucción e degradación paulatinas do solo rústico. Así mesmo, é frecuente na planificación supramunicipal, sobre todo na construcción de grandes infraestructuras técnicas que se consideran esenciais para a vertebración do territorio, que se considere o solo rústico debe ser sempre sacrificado en beneficio dun pretendido ben maior. Esta forma de ocupar solo, indiferenciando as súas cantidades, convertendo só nun espazo a ocupar, axuda a entender como sen que necesariamente este sexa o obxectivo, estas infraestructuras tamén levan aparellados en moitas ocasións efectos de desvertebración dos espazos rústicos e mesmo de algúns urbanos.
A atribución de bondades innatas a certas infraestructuras leva a que se perda a consideración de ser instrumentos para a procura dun fin, fora do desenvolvemento económico ou a vertebración territorial, ao tempo que anula o desprazo e interese polas propiedades dos solos ocupados que poden estar contribuindo de igual modo a eses mesmos fins que se pretendían ao construir as infraestructuras. Ao tempo isto pode dar lugar a dinámicas de segmentación ou marxinación do territorio onde a vocación dos solos fica nun segundo plano. Sería desexable, a meu entender, que a regulación dos usos do solo considerase as súas funcións ecosistémicas, que teñen consecuencias sociais e económicas salientáveis, algunhas imprescindibles para garantir a sustentabilidade futura. Entre elas están as funcións de regulación, como son que os solos contribúen a amortecer perturbacións naturais, por exemplo, o papel dos bosques e marismas para previr inundacións, ou que a cobertura dos solos serve na regulación de escorrentas mediante a drenaxe e irrigación natural, ao tempo que garante a disponibilidade de auga para usos consuntivos, como pode ser bebida, rego ou para usos industriais, o papel da cobertura vegetal na prevención da erosión e o mantenimento das zonas roturadas, o mantenimento da produtividade das zonas cultivadas e a saúde dos ecosistemas produtivos. Así mesmo, contribúen na eliminación e procesado de contaminantes orgánicos, no filtrado de aerosoles no aire e a atenuación da contaminación acústica. Pero, ademais, dependendo das características e das calidades dos solos, temos diferentes funcións de hábitat, xa que determinada flora e fauna silvestre que se refuxia e reproduce en determinados espazos é moi sensible aos cambios que neles se poden xerar, ao tempo que facilita tamén o mantemento de diversas especies que son explotadas comercialmente. Non poden obviarse as funcións de produción. Determinados solos son os que nos permiten desenvolver labores agrícolas, gandeiras, mesmo forestais, de escoter alimentos con destino humano-animal, ademais de outras materias primas orgánicas que serven como fertilizantes naturais para diferentes fins manufactureiros ou como combustibles. Todos estes aspectos, ademais, creo que son especialmente relevantes, sobre todo nun momento en que temos unha forte dependencia alimentaria enerxética e que precisamente por mor da situación que se está a vivir a nivel internacional esa dependencia alimentaria enerxética podría aumentar aínda máis no futuro. Non deberían tampouco desprezarse as funcións de información como son os valores estéticos ou recreativos, artísticos, históricos ou culturais, ademais dos científicos e educativos. De todas estas funcións ecosistémicas derivan bens e servizos que participan na construción da vida social e económica. Ás veces, sen que exista unha contrapartida mercantil e monetaria directa, e as máis das veces con implicacións monetarias e mercantis directas e indirectas ao ser o soporte de diversas actividades productivas, agricultura, gandeiría, silvicultura, industrias alimentarias, industrias forestais, turismo, etc. Algúnas delas imprescindibles no noso país. Pero todas estas funcións danse en determinadas condicións que teñen que ver, por exemplo, co uso específico do solo e as calidades ambientais, como poden ser a estabilidade do solo, fertilidade, etc. Quero isto dicir que se debería traballar a prol dunha clasificación dos solos o máis exhaustiva posible, garantindo, segundo as súas particularidades, un grau de protección específico, xa que esas propiedades non son facilmente reversibles. De feito, a formación natural do solo extraordinariamente lenta e pode chegar aos 10.000 anos. Unha vez que se altera gravemente ou se destrue, por exemplo, un solo con alto valor ecolóxico ou con alta productividade agrícola, a reversibilidade é mínima. Como mínimas son as posibilidades de recuperación das funcións ou actividades asociadas a este solo, o que en si mesmo debería obrigar a unha protección específica. Moitas destas funcións teñen consecuencias alén do lugar onde se atopan, polo que esa garantía de protección debería ser ainda maior polo valor social que achegan. Lonxe de ser un hándicap, a protección diferenciada abre a porta a diversificación de actividades coas que se podería traballar para evitar a sangría continua do rural, serviría para fortalecer as actividades existentes e abrir novas posibilidades moitas veces inexploradas, ligadas á calidade dos produtos, á preservación da paisaxe, da cultura rural e a súa valorización, así como os espazos ambientais que a cotío só tiveron unha significación marxinal. Ademais,
Dita protección posibilitaría camiñar cara a unha superación do dualismo urbano-rural que pase por formas de colaboración e complementación antes que por unha urbanización do rural que non elimina a xerarquía territorial existente nin consigo conciliar intereses contrapostos. Na propia Unión Europea temos exemplos onde vivir no rural e producir alimentos non é necesariamente un impedimento para o desenvolvemento e creación de emprego. Para rematar con esta miña intervención na que intentei de alguna forma falar un pouco do que creo eu que é a filosofía que debería estar presente neste tipo de planificación, son un dato. Segundo o proxecto Corin Lancover, o proxecto europeo, entre 1990 e 2006 o tipo de usos de solos que máis aumentaron en Galicia foron os solos artificiais, tanto en termos absolutos como relativos. E a destacar nesa artificialización do solo, tecido urbano continuo, as zonas industriais ou comerciais e as redes viarias, ferroviarias e terreos asociados. E eu fago unha pregunta que comparto con vostedes, que si poderíamos afirmar que esta extensión do solo artificializado se fixo sempre sobre os solos menos productivos ou con menores valores ambientais ou paisaxísticos, precisamente para evitar que se poidan dar estas situacións, polo que eu considero que en estas planificacións se debería facer esa diferenciación e especificación o máis exhaustiva posible do tipo de solos e unha protección específica para cada un deles. Moitas grazas. Moitas gracias, don Xoán. Ten agora un turno de palabra para preguntas ou aclaracións por parte do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, dona Ana Belén Pontón Mondelo. Ben, pois, doulle formalmente a benvida a este Parlamento, agradecerlle, eu creo que por a nosa parte, o seu tempo, a súa colaboración, o esforzo tamén en sistematizar unha aportación que creo que ten un valor máis alá do material. Eu, gostei moito da súa intervención. Penso que nos temos que ter en conta tamén as diferentes perspectivas filosóficas que hai detrás das decisións que se toman, ou as diferentes perspectivas ideolóxicas. E o urbanismo, como case todo, non é neutro e hai detrás intereses, valoracións sociais, valoracións económicas. Nos estamos neste momento debatendo nunha comisión, nunha fase máis ben de escoitar diferentes propostas, diferentes valoracións, e, eu tampouco tería moito que contrastar. En todo caso, si hai algunhas cuestións, a marxe do que se di con claridade na súa exposición, a necesidade de unha clasificación de solos máis exhaustiva, sobre todo no rural, e que sirva non simplemente como unha reserva que se pode modificar nun momento dado, senón que entendemos nós que este tipo de clasificacións de solos deberían de tamén corresponderse con unha ordenación do territorio que teña en conta que queremos protexer, onde podemos producir, e logo outro debate sería como temos que producir e que temos que producir, mas na parte que lle corresponde ao urbanismo, si debería de existir unha corresponsabilidade, non unha correspondencia, máis ben entre o que se quere facer, o que se planifica e como eso logo revirte nas clasificacións dos solos, de espazos e na planificación que facemos do territorio. Nos, nese sentido, creemos que o urbanismo no noso país, ou a ordenación do territorio no noso país, ten carencias e déficits moi importantes. Os primeiros elementos de ordenación máis global, como as directrices de ordenación do territorio ou o POL, para nós son instrumentos que nin ordenan, nin realmente cumpren unha función nese sentido, e nunha parte moi importante se quedan meramente en elementos propagandísticos. Por lo tanto, aí temos un déficit importante. E, por outro lado, temos unha lei do solo e unha lei que se quere reformar neste momento que ten carencias moi importantes. Só fai falta percorrer o país para ver que o urbanismo neste país fracasou dunha maneira estrepitosa. Nese sentido, tamén sobre o borrador que agora mesmo está sobre a mesa, que para nós non é máis que un borrador, non é tampouco un texto de referencia, vemos que por parte do Goberno as intencións que hai é non modificar demasiado o esquema xeral e introducir algúns cambios que apioran a protección que temos neste momento, e en concreto o que vostede facía referencia sobre a consideración de residual
pois de todo o que o solo rural, non, o solo rústico no noso país. Non sei se vostede pois ten analizado ou ten feito algunha reflexión, non, en torno a todo o problema, non, derivado da falta de protección, sobre todo dos nosos solos productivos, non, e as consecuencias económicas que iso pode ter a curto e a medio prazo, que nos, bueno, creemos que todo o proceso de abandono de produción, non, de unha parte moi importante do noso rural que está quedando abandonado, o envellecemento, ainda que a orixe non sexa o planeamento, si pensamos que todo está relacionado, non? E, por tanto, aí houve políticas que puideron acceder. Logo hai outro tema que a nos preocupa, que vostede non o menciona na súa, dous temas, non, que non nos menciona na súa primeira intervención. Un é a consideración en torno á vivenda, non, e a esa política, non, de seguir ocupando o territorio en moitas ocasións non por unha necesidade de vivenda, senón realmente por un negocio especulativo en torno á vivenda. Entón, nesta lei tamén operan cambios, por exemplo, nas reservas de solo destinado precisamente á vivenda pública. Non sei cal é a perspectiva que ten sobre iso e as consideracións que nos pode facer para ter en conta a hora de elaborar unha nova lei do solo, non? E logo, finalmente, como tamén sei que é unha cuestión que a vostede lle preocupa e sobre a que ten coñecimento na práctica, non, o mellor non sei tanto teóricamente, que descoñezo ese dato, como valora os procesos de participación pública que se prevén, non, en relación co urbanismo, e que cuestións non se poderían plantear pois para dar un salto adiante, non só en participación, sino tamén en transparencia, que creemos que ambos dous aspectos están íntimamente ligados e, por lo menos para nós, forman parte de un todo. E por a nosa parte, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, dona Ana Belén. Ten agora o turno de palabra para o Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galicia, o señor Sánchez Bugallo. Moitas grazas tamén, señor presidente, señor Roldán, moitas grazas por vir aquí e aportarnos o seu enfoque que me parece realmente importante e oportuno, independentemente de que nos estamos metidos en un proceso tan concreto que seguramente necesitaremos algún elemento para unir, digamos, esa reflexión con carácter bastante xeral que vostede nos fai para ver a aplicación práctica e ver como podemos encaixar nas propostas que se traen. Fala vostede no texto que nos dou e tamén na súa intervención, por exemplo, en que ele entende que os solos, por tanto, empezo por contestar a pregunta que me decía, que facía vostede, decía, si sempre, eu creo que a contestación a ten vostede perfectamente. É evidente que non sempre se escolleu os solos menos productivos para facer crecer o solo urbano, non sempre, incluso nunca se tuvo en conta ese factor. Seguramente tampouco se tuvo en conta demasiados valores paisaxísticos e probablemente tampouco se tuvo moitas veces en conta os valores medioambientales, pero dou por sentado que a súa pregunta era retórica e que vostede non esperaba unha contestación, sino simplemente quería sinalar esa circunstancia. Con todo reconocido todo isto, hai algo máis que me gustaría decir. Mire, fala vostede aquí que se reclasificaron 6.500 hectáreas con un 15% de incremento. Eu vou facer tamén a vostede alguna pregunta. Eso quere decir que actualmente Galicia debe rondar as 45-50.000 hectáreas máis ou menos de solo transformado. Isto é o 1,5% do noso territorio. Mais ou menos estuvera ben ou estuvera mal feito, está feito e non afecta a maior parte do noso territorio. Desde o meu punto de vista particular, e unha das cousas que veño plantexando aquí, eu creo que houve outra desfeita moito máis generalizada que afectou, desgraciadamente, non a 1,5% do territorio, sino a unha parte moito máis grande do noso territorio, que é todo o tema destas vivendas unifamiliares que se fixeron no rural, fora dos núcleos rurales e tampouco vinculadas a unha actividade agraria. En fraude de lei, outro día eu falaba da permisividade ou da coladera da Lasga de 1997, había que me correxía e me decía, bueno, isto en realidad ven do 75, veña do 75, o do 97 foi da monta.
Sempre poño o exemplo de que en Santiago se construíron, de acordo co plan xeral anterior, entre 1990 e de 2002, en esos 12 anos, 2.000 vivendas en suelo rústico pretendidamente vinculadas á actividade agraria, daquela eu poño a actividade a man no lume, de que non creo que haya máis de 3 que realmente estén vinculadas a actividade agraria e o resto é un fraude de lei. Eso sí, sempre coa autorización preceptiva da Consellería correspondente. Por tanto, pero un fraude generalizado. E ao final eu creo que eso destrozou, desde o punto de vista paisaxístico e desde o punto de vista medioambiental, moito máis territorio que actuacións conquitidas que están circunscritas a un ámbito determinado, por certo, moi limitado e, por certo, con moi pouca previsión de crecimento para os anos próximos. Porque eu creo que a perspectiva cambiou. Entonces, desde o punto de vista da súa intervención, eu hai algúns temas que me gustaría conocer a súa intervención, a súa opinión. Vostede cree que desde o punto de vista medioambiental e da protección da paisaxe, que é preferible? Concentrar a edificación residencial que sea preciso nos núcleos preexistentes ou que se debe facilitar esta dispersión? E que é o que cree vostede que ten máis impacto sobre a paisaxe, sobre o medio ambiente, sobre o territorio e incluso sobre a afectación dos solos productivos? Segundo, na lei actualmente en vigor que se pretende cambiar, se prevé unha clasificación de solo entre os que se prevé un solo de reserva forestal, un solo agrícola e gandeiro, se prevé unha serie de solos de reserva. Na nova lei esas reservas desaparecen e se pasa a falar dun solo productivo que incluye canteiras, actividades turísticas, actividades agrarias, actividades de todo tipo. Vostede cree que eso favorece ou desfavorece? Incluso desde outro punto de vista que vostede tamén nos anunciou aquí e que nos compartimos. O rural non se vai manter por unha simple declaración de vontade. Se vai manter se hai unha actividade productiva desde o punto de vista económico que basicamente ten que ser a agricultura, a gandería e a silvicultura. Basicamente teñen que ir aí. Un dos grandes problemas que temos en Galicia é que as explotacións non teñen masa crítica, non teñen base territorial, non teñen solo suficiente como para ser suficientemente productivas e para ser viables económicamente. O feito de que no proxecto de lei se prevea que a parcela mínima vinculada á actividade agraria para poder ser edificada unha vivenda se reduzca ao tamaño de 2.000 metros, usted que cree que vai axudar a facilitar esa concentración da actividade productiva e esa posibilidade de adquirir solo para, por exemplo, explotacións gandeiras, ou vai a encarecer e a dificultar? O feito mismo de que se prevea en esta lei a posibilidade non de reparcelación de parcelas en concentración parcelaria, que en algúns casos podría estar perfectamente justificado, sino de segregación de parcelas concentradas. Vostede que cree? Que vai axudar ou que vai a dificultar? E por último, vou facer outra pregunta que eu creo que ainda é máis complicada que todas as anteriores. A realidade é que a población que podrá vivir da actividade agraria concreta é unha población moi limitada. Non teño ahora mesmo os datos na cabeza de que porcentaxe da actividade económica representa en Galicia o sector agrícola, gandeiro e a silvicultura. Pero probablemente sea un 3 ou un 4%. Vexo que doña Tareixa me dá así coa cabeza, debo estar acertando. Por tanto, se pretendemos que a población que viva no medio rural teña unha renta media equivalente do conxunto dos galegos, quere decir que a población que vai poder vivir desa actividade tamén tenderá a situarse no 3 ou 4% da población. Claro, como facemos compatible eso coa existencia de máis de 30.000 núcleos de población no rural, coa existencia de varios centos de miles de vivendas baleiras e coa idea que queremos que manter población e vida dentro do rural? A mí me gustaría conocer cales son as súas ideas e tamén me gustaría, se ten oportunidade ou lle parece oportuno facelo en algún momento, que en relación ao texto concreto deste borrador ou que sea de lei, se hai algunhas ideas máis concretas de algún tema que vostede considera que sería importante ter en conta que non la fixera chegar no momento que estime oportuna, e que lle agradezo o documento que nos aporta, que me parece que é moi oportuno e en xeral me parece máis moi acertado. Por a miña parte, máis nada, moitas gracias.
Moitas gracias, señor Bugallo. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentario Popular, don Román Rodríguez. Moitas gracias outra vez, señor presidente. Señor Doldán, benvido a esta comisión. Tamén agradecerlle que teña entregado un texto que nos axuda moito a sistematizar a súa intervención. Unha intervención que creo que se centrou maioritariamente no que é o espacio rural, na relación que ten o home co territorio. E, bueno, a mí me xurde unha serie de cuestións, sin ánimo de entrar en debate, ni moito menos, pero xe hai cuestións que me resultan de interés e a súa vez me xeneran certa, non iba a decir inquietud, certa visión un pouco separada da que eu podría ter, non? A ocupación do territorio, a ocupación do espacio. É dicir, eso, desde que o home é home, desde que hai sociedade, pois a modernización social en infraestructuras, equipamentos, espacios residenciales, etc., non se fai no aire, se fai sobre un territorio, non? E sempre xurde un conflito entre esos usos, non? De feito, o urbanismo basicamente é o arte, entre comillas, de a ordenación do territorio, é o arte de compaxinar usos humanos no espacio, non? É que estes poidan convivir cun grado de satisfacción aceptable para todos, non? Obviamente o solo é un recurso fundamental, non? E normalmente as actividades humanas, por unha lógica de acumulación ou por unha lógica paisaxística ou vencellado que as características do propio territorio, tendemos a concentrarnos naqueles espacios pois que teñen históricamente pois son máis accesibles, teñen unha maior fertilidade, en algún momento pois tiñan unhas ventaxas de localización, se estamos pensando en asentamentos que naceron ao carón de puntos defensivos. Bueno, podíamos facer unha reflexión ao longo dos diferentes modelos de ocupación do territorio. E certamente Galicia ten un modelo de ocupación absolutamente singular no eido peninsular, que tamén, en certa medida, a propia legislación urbanística foi evolucionando en ese eido, é dicir, dende os seus inicios, dende os 56 aos 75, posteriormente a larga, o feito de ocupar o territorio por parte da sociedade galega foi tendo unha plasmación no que é as normas urbanísticas, e daí está a creación do solo do núcleo rural, os estudios de medio rural, que son inicialmente singulares e característicos da nosa legislación urbanística. A cuestión que se nos plantexa é o solo como recurso, que quizás fora a principal reflexión e a máis interesante que plantexou vostede. E o que nos xurde, ou que me xurde a min a reflexión, é como en Galicia temos un recurso tan pouco utilizado, tan pouco rendabilizado, en certa medida, non? Non cabe duda que calquer solo ten uns valores paisaxísticos, ambientales, ecolóxicos, etc. Pero a veces, se nos salimos dos ámbitos urbanos, vemos que en determinadas comarcas, non en todas, pero en moitas comarcas, pois hai un abandono moi forte do solo, e, sin embargo, en outras comarcas non hai ese abandono, onde non hai ese abandono, o que hai é unha transformación forte dese solo, non? Ben a nivel agrario, ben a nivel de transformación da estrutura da propiedade, de transformación do que poden ser os cultivos ou no que son as ocupacións do solo. A realidade é un pouco a reflexión, pregunta que me plantexo, é, según a súa visión, e tendo en conta que o solo é un valor fundamental para a sociedade, que non podemos obviar, que o noso futuro, obviamente, pasa por un respeto aos valores do solo, como debemos articular esa confluencia de intereses sobre o solo. É dicir, obviamente, un solo, imaginémonos un caso concreto, pensémonos en Salvaterra, pois o solo de Salvaterra pode ser ocupado por moitas cuestións. Pode ser ocupado por unha gran área empresarial, como está sendo, pode ser ocupado por unha zona de cultivos de viño, que teñen un certo potencial, pode ser ocupado por un espacio público pensando nun aproveitamento turístico ou paisaxístico. É dicir, sempre pode haber diferentes usos, demandas de ocupación de un solo, e quizás o que ten que plantexar tanto a ordenación do territorio como o urbanismo é cal é o uso que mellor responde ás necesidades sociales dun momento concreto, porque tamén é certo que van cambiando, e tamén os paisaxes van cambiando.
E en Galicia prácticamente non hai paisaxe que non fose transformado, humanizado. Incluso os paisaxes máis naturales, máis agrestes, que nos parecen moi naturales, están absolutamente transformados, non? E mellor unhas transformacións que nos parecen patrimonio no seu momento, que a mentalidade actual non as poderíamos facer. Imaginémonos as ladeiras da Ribeira Sacra, non? Pois aí estamos alterando as escorrentías, estamos alterando, digamos, a rasante do terreno, a mellor que a nosa mentalidade non se poderían haber feito no seu momento, non? Co cual, esas reflexións sobre o uso do espacio e a función que ten o espacio, o territorio, respecto ás demandas sociales, como se pode articular dun xeito pragmático, ao final, nunha norma xurídica como a presente. Moitas gracias. Moitas gracias, don Román. Tendo agora un turno de peche, de aclaracións. O señor Doldán, ten vostede un turno de palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, agradezo todas as intervencións. Vou a intentar responder, reflexionar de novo sobre estas intervencións. Vou intentar seguir un pouco o orden do que foron estas reflexións ou preguntas. Empezando pola señora Pontón, sí, facía referencia á cuestión da protección de usos, protección do solo con usos productivos, si tiña analizado, reflexionado sobre esta cuestión. Ben, cando falamos cando falaba antes da necesidade de facer unha protección específica dependendo das características do solo e as funcións que estes xogan, referíme, entre outras cousas, a isto precisamente porque en moitas ocasións estes usos productivos foron desatendidos e son desatendidos, non? E iso seguramente o que leva, entre outras cousas, a que asistamos a algúns fenómenos que se comentaron nunha intervención posterior, como son os procesos de desertización, de abandono do rural en determinados lugares. Hai que pensar que o que entendemos como produción habitualmente está tamén connotado con esta visión, esta concepción hexemónica da economía que me refería antes. É dicir, hoxe entendemos seguramente como produción algo que non sería concebible no pasado, non? É dicir, cando comentaba, e por eso comenzaba falando dos fisiócratas, de que eles falaban da agricultura como única actividade productiva, e incluso iso vai a concebir tamén a Adam Smith, ainda que lle dá esta característica de produción tamén ao arte da transformación daquilo que obtemos da terra, é dicir, a manufactura. Non concibirían ningún destes autores, por exemplo, como produción isto a que me dedico eu, que é ser economista. Iso non sería algo productivo, sería máis ben improductivo. É dicir, toda a actividade de servizos realmente sería improductivo. En cambio, tamén. En cambio, hoxe en día, en moitos países, o sector servizos é considerado como sector productivo principal. O que ocurre é que, aínda que nós cambiásemos a nosa percepción do que é a produción en termos económicos, o certo é que a base material da economía sigue suxeita a terra. Nós non podemos desprendernos, por moito que lle chamemos produción a cousas que son de carácter inmaterial, da base material que permite mesmo que esas actividades de servizos siga existindo. Por iso, en tanto que a economía se foi guiando por esta outra forma de concepción, pois fui descuidando precisamente esa base material, en parte porque conseguimos desprendernos a mellor de algunhas desas
cualidades productivas que pode ter a terra no noso país en base a traer aquilo que necesitamos de outros lugares do mundo. É dicir, traemos alimentos de outros lugares do mundo, por iso deixamos de producilos, traemos outros materiais de outros lugares do mundo, traemos enerxía de outros lugares do mundo. Pero precisamente iso que nos permitiu alcanzar algunhas melloras sociais e económicas tamén se ten convertido nunha trampa, esperemos que non mortal, para a situación que estamos a vivir, a que podemos vivir no futuro. É dicir, a nosa dependencia alimentaria e a nosa dependencia enerxética, como comentaba, está nestes momentos nunha situación que debería preocuparnos moi especialmente. E é aí, precisamente, onde deberíamos virar a cara a eses usos productivos que non protexemos e que incluso abandonamos. Por iso, creo que nunca máis que agora é necesaria que protexamos eses usos productivos da terra para recuperar precisamente a súa capacidade de produción. En canto a outra cuestión, que era en torno a vivenda e a reserva de espacios para a construcción de novas vivendas, ben, aquí eu, pola miña parte, considero que isto debería facerse, ainda que isto se a falar mellor de outras cuestións que non é a lei do solo, pero como en tantos outros aspectos que se cruzan coa ordenación do solo, vendo se realmente existen necesidades reais de vivenda e se a única alternativa para cubrir esas necesidades de vivenda é a construcción de novas vivendas e a ocupación de novos espazos. É dicir, entendo que posiblemente hai outras alternativas. Sabemos que hai moitas vivendas baleiras e habría mellor posibilidades de establecer outro tipo de políticas sin estender a ocupación de novos espacios para novas vivendas. E creo que botarle un pouco de imaginación e buscar esas outras fórmulas. E na cuestión dos procesos de participación pública, eu creo que son fundamentais. É dicir, se estamos a falar de como vamos a ocupar o territorio e que usos vamos a facer do territorio, non só isto debe facerse de unha forma transparente, no meu entender, sino que a participación ten que ser fundamental. É dicir, eu non entendería que fose de outra maneira. É dicir, moitas veces a quen é máis consciente deses valores, a parte da información científica que nos pode axudar a entender os valores do solo, pois tamén son os cidadáns que ocupan distintos hábitos e que teñen un coñecemento ás veces máis directo do que pode ser o que ten o propio legislador ou incluso os que nos dedicamos a facer este tipo de reflexións. Por iso eu creo que esa participación pública debería comenzar desde cero, incluso antes da elaboración do propio borrador. Na intervención do señor Sánchez Bugallo, casi me pide que, non sei, algo que necesitaría casi o goberno galego e algo máis para tratar de resolver e dar resposta a todos estes interrogantes. Pero, vou intentar dar resposta humildemente a algunhas destas cuestións. Comentaba, por exemplo, o tema da artificialización do solo que eu fixen referencia. Utilicei ese dato na miña intervención só como un exemplo. Lóxicamente hai outras transformacións nos usos do solo en Galicia. Utilicei este porque era o que máis transformacións se daban, e hai outras transformacións que poden ser igualmente preocupantes ou incluso máis preocupantes. De todas formas, aínda que a porcentaxe dese solo artificial sexa reducido, non necesariamente o impacto vai en relación a porcentaxe de espazo ocupado. Pero sí, creo que algún outros formas de transformación, como é esa proliferación de vivendas unifamiliares dispersas que
como ben comentaba, en moitos casos nin sequera están vinculadas á actividade agraria e ás veces son simplemente extensións máis ou menos desordenadas dos núcleos urbanos, pois creo que si acaban moitas veces por ser tan lesivas ou máis lesivas que poden ser esa extensión de espacios urbanos. En canto a algunhas preguntas que me facía, si creía que eran cuestións así concretas, si creía que era mellor concentrar a poboación nos núcleos persistentes ou favorecer a dispersión, desde a miña perspectiva, o mellor sería concentrar a poboación nos núcleos persistentes, é dicir, non favorecer máis a dispersión, é dicir, en tanto que ese incremento da dispersión en moitos casos favorece tamén unha transformación máis desordenada do territorio, o cual non quere dicir que en algúns casos concretos pois ao mellor esa dispersión non ten que ser necesariamente mala, pero bueno, así en xeral eu sería máis partidario de concentrar esa poboación, e en canto ás reservas para usos forestais, agrogandeiros, frente, por exemplo, a unha reserva xeralizada para usos productivos, a mí pareceme que un pouco en relación ao que defendía na miña intervención, sería favorable a que houbera unha reserva na que se discriminase, na que se dixese especificamente para que se reserva e non para calquera tipo de uso, porque e a mellor aquí adiántome a algo que se dixo a continuación. Eu creo que non teñen que ser mecanismos de mercado, polo menos non exclusivamente nin non prioritariamente os que deban determinar en cada momento cales son os usos que se deben facer do solo, porque, como decía, creo que outros aspectos como a calidade e a dos solos e as funcións que teñen deberían ter tanta importancia, se non máis. E en canto á base territorial das actividades agrarias, eu creo que a cuestión da parcelación ou da segregación de parcelas creo que non axuda nesta ordenación, aínda que deba discrepar sobre que necesariamente a base territorial das actividades agrarias galegas sexa sempre insuficiente. É dicir, eu creo que non sempre os modelos agrarios aos que normalmente polos que nos guiamos son necesariamente os máis idóneos para unha sociedade como a galega. É dicir, a forma en como evolucionou a agricultura galega tamén ten moito que ver coas características do territorio, aparte de con outras moitas outras cuestións e ás veces pequenas explotacións non teñen por que ser necesariamente peores nin menos rendibles que outras. Outra cousa é se nós pretendemos producir as mesmas cousas en esas pequenas explotacións e da mesma maneira como se fai en explotacións industriais e en grandes extensións de terreno. Pero, bueno, aínda así, creo que a parcelación e a segregación non favorecería. E, bueno, se existe limitación das persoas que poden ir da actividade agraria e a renda, bueno, para conseguir que teñan unha renda media, bueno, isto, lóxicamente, creo que vai moito máis alá, por isto antes comentaba que necesitaría algo máis de tempo e incluso de poder para poder decir que se debe facer con isto, pero bueno, eu creo que tampouco podemos tomar como referencia que o feito de que haxa un 4 ou 5% da poboación nestes momentos vivindo da agricultura, iso determina cal é o nivel de poboación que pode vivir da agricultura. É dicir, pode vivir da agricultura con un modelo agrícola
con un modelo económico como que se ten desenvolvido, que, entre outras cousas, se esquecido da agricultura. Abandonou a agricultura para centrar o desenvolvemento económico, sobre todo en centros urbanos e en actividades de tipo industrial. Pero con outro modelo de desenvolvemento, posiblemente poderíamos estar falando dun porcentaxe de poboación superior. E, ademais, a isto habría que sumar outras actividades posibles que poda haber no ámbito rural, que non teñen que ser exclusivamente as actividades agrícolas e que lógicamente poden coexistir dentro dese medio rural, non? Que lógicamente, na medida que vai esmorecendo a actividade agrícola, pues tamén vai esmorecendo outras posibilidades de traballo e actividade, non? Pero, como comentaba tamén na miña intervención, si nos pensamos ao mellor en producir non só en cantidade, sino en calidade e poñer en valor outros aspectos que hai no ámbito rural, aspectos culturais, aspectos históricos ou aspectos ambientais, pois iso tamén podría servir para elevar a renda das persoas que están aquí. E, por último, para a intervención do señor Román Rodríguez, si é certo que me centrei no ámbito rural, porque entendo que precisamente o que normalmente se desatende máis na ordenación urbana, a chamada ordenación urbana, precisamente por ese carácter residual que se lle dá, dicir, o rural sempre aparece como aquelo que non pode ser ocupado polo espacio urbano ou que non sirve para ser ocupado polo espacio urbano. Por iso, en ese sentido, non estou de acordo con que a urbanización sexa o arte de ordenar o territorio, depende, a ordenación, a urbanización pode ser o arte de desordenar o territorio, si precisamente lle damos ese carácter residual ao ámbito rural. E si comparto con vostede que o territorio históricamente se veu ocupando de diferentes maneiras e en base a distintas particularidades que en cada momento fixeron que se ocuparan lugares ou outros, non? E que, lóxicamente, o que en algún momento explicou que se habitaran determinados lugares pode desaparecer xa como un elemento decisivo para seguir habitando posteriormente, non? Pero, precisamente, eu creo que, aínda que se priorizasen outras cousas e iso fixese que, por exemplo, moitas persoas decidiran desplazarse das zonas rurais cara a zonas urbanas, tanto dentro do noso país como para zonas urbanas fora do noso país, iso non elimina a capacidade e o potencial productivo que teñen eses territorios. En cambio, si acaba con ese potencial productivo deses territorios si nos ocupamos eses territorios de calquera maneira. Porque, como decía tamén na miña intervención anterior, algúns destes usos son irreversibles. Por iso, antes comentaba que eu non son partidario de que se lle deixe a mecanismos de mercado e a mecanismos de demanda cales deben ser os usos do solo. Creo que non debe ser só iso o que debe guiar a forma de ocupación do solo, porque en cada momento a demanda pode variar, pero unha vez que nos fixemos desaparecer determinados solos, porque nun momento dado hubo unha demanda, nun momento posterior que exista unha demanda distinta, ao mellor non podemos revertir o uso anterior para dar resposta a esa demanda. Por lo tanto, nós temos que anticiparnos non só a demanda que hai en cada momento, senón as demandas futuras que poidan existir. E as demandas presentes, pois, ás veces poden ser por motivos peregrinos, en cambio, habría que tratar, desde a miña perspectiva, de garantir que non só a xeración presente, senón as xeracións futuras poderán seguir disfrutando, cando menos, do mesmo que temos nos na actualidade, ao marxe de que cambien determinados valores, como os valores paisaxísticos, pero tamén hai que entender que unha cousa é a modificación do hábitat pola actuación de determinadas actividades productivas moi ligadas ao traballo da terra e á produción da terra, e outra a destrucción que se fai ás veces con certo tipo de actuacións. Lóxicamente,
o noso hábitat, como en todo o planeta, os hábitats son hábitats modificados pola acción humana, non? Pero, bueno, hai formas de modificación e formas de modificación, non? Eu creo que non son todas iguais. E, bueno, nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Doldán. De verdade foi unha aportación importante, eu creo que unha reflexión interesante, un punto de vista non só non todo desde o punto de vista da edificación ou que a veces ven aquí un contrapunto, creo que moi interesante, estou convencido que sea a opinión de todos os participantes. De verdade, moitas gracias pola súa aportación a este traballo que seguro que vais a ser tido en conta. Facemos un receso de 2 minutos, agora creo que non fai falta salir nin do recinto. Temos a seguinte invitada aquí, a invitamos a acercarse xa para aquí e en 2 minutos, se podemos, empezamos xa.